Eu nacín nunha pequena vila mosteiral entre Mondoñedo e Ribadeo que se chama Vilanova de Lourenzá. Esta Vilanova de Lourenzá foi fundada no século X, ou para lá polo século X, por un conde Osorio Gutiérrez, señor de Campos e de Galicia, que significara moito nas loitas contra os mouros, pero canso desa belixerancia, chegou un momento que quixo retirarse. E buscou un sitio axeitado que lle gustaba entre as súas propiedades e chegou a Lourenzá e ali fundou un mosteiro que foi inicialmente románico, que apenas quedan vestixios do románico máis que dúas pezas, me parece, e foi reformado polo barroco. A fachada de igrexa é feita por Casás Novoa, polo mismo autor do Obradoiro de Compostela. Por eso dice que Galicia está cheo de pequenos obradoiros, e entre eles está este de Vilanova de Lourenzá. Bueno, eu pertenecía a unha familia de 11 irmáns, fixemos unha vida vilega, como se vai nunha vila calquera, nunha vila rural, porque estaba todo rodeado de campo, de labranzas, e a vila era unha vila moi pequena. Era e é unha vila moi pequena. Éramos 11 irmáns, dos cales son eu o maior. 11 irmáns. Fomos á escola primaria, primeiro cunha maestra, que se chamaba recordo que Doña Estela, despois unha gran pedagoga, despois con outro mestre que se chamaba Don Maximino, que era coxo, tamén gran pedagogo, e finalmente cun tipo esguío, de mal carácter, mal pedagogo, mal mestre, que se chamaba Don José. Unha vez rematados os estudios primarios, a miña familia pensou en que debíamos estudiar o bacharelato, e entonces recurriu aos frades, que eran vieitos, a ver se comprometían a dar leccións para irnos a examinar por libre ao Instituto de Lugo. E comprometeronse uns cuantos da vila, fomos ás clases, e o bacharelato de entonces era o plan que se chamaba Plan do 3, que foi reformado despois polo Plan Callejo, e que constaba de dúas partes: un bacharelato elemental os 3 primeiros anos, e despois un bacharelato superior ou bacharelato universitario. Nós fixemos o bacharelato elemental deste xeito, con clases dos frades, e despois viaxes no tempo de exames a Lugo, onde nos examinábamos por libre. Así terminamos os maiores, rematamos así o bacharelato elemental. Despois topámonos con que os frades non tiñan capacidade intelectual e educacional, formativa, para darnos clases no orden do bacharelato superior. Entonces, como un parente meu estuvera nos Escolapios de Monforte, decidiron que fora a estudiar o bacharelato a Monforte, aos Escolapios. E, efectivamente, estudiei os 3 anos de bacharelato. Había o cuarto ano que era común, e despois os outros 2 de especialización, ou letras ou ciencias. Eu escollín letras, despois de probar o cuarto. Escollín letras e tuvemos que examinarnos a reválida na Universidade de Santiago, onde se constituía o tribunal con profesores da universidade. A parte constaba de 3 partes: unha parte oral, unha parte escrita e despois idiomas, que eran francés ou inglés. Eu, mentres estuve en colexios escolapios, era un neno aproveitado nos estudios, ao parecer,
Tiña gran memoria e levaba notas superiores. Estuve de primeiro no cadro do honor durante ese tempo, e despois, aprobado o bachillerato superior na Universidade de Santiago, chegou o momento de facer carreira. E entonces eu sabía que meu pai tiña preferencias porque seu fillo fose abogado. Eu non tiña vocación de abogado, pero por darlle gusto a meu pai, ainda que meu pai nunca me forzou a iso, pois fun a Madrid a estudiar Dereito. E ali, no ano, o curso 30-31, estuve estudiando o primeiro ano, que constaba de 3 asignaturas: Dereito Natural, Historia de Dereito e Dereito Romano. Era o tempo da Revolución, cando se puxeron todas aquelas algaradas, cando se puxeron os pronunciamentos contra a monarquía e tal. Eu, naturalmente, afiliei-me. Eu viña dun ambiente religioso, reaccionario, conservador, pero incorporeime de contado a este ambiente progresista que representaban a FUE, naquele momento a Federación Universitaria Escolar, e despois actuei na FUE e presenciei toda a proclamación da República en Madrid, e afiliei-me ao primeiro, estuve afiliado escaxísimo tempo, a Agrupación al Servicio de la República, que fora fundada por Marañón, Ortega Gasset e Pérez de Ayala. Pero a pouco tempo dime de baixa. E despois empecé a sentir inquietudes por Galicia, por a cousa galega e tal, porque atopei algúns libros que me orientaron nese sentido. E cando proclamada a República, antes de proclamar a República, fomos a visitar unha comisión de estudiantes ao goberno provisional que estaba preso na cárcel Modelo. Un goberno provisional presidido por Alcalá Zamora, e figuraba como ministro de Xusticia Fernando de los Ríos. E nós, como universitarios, fomos visitar a Fernando de los Ríos. Fernando de los Ríos, naquele momento, recordo, era un home que tiña unha barba recortada, e un andaluz simpático, e recibiunos con grande satisfacción. E deu-nos a mão a despedir. Recordo como hoxe, recordo que tiñan os guantes grises e saía os dedos por un furado dos guantes. Bueno, despois xa, na época proclamada a República, cambiadas as cousas, do xeito que todos é conocido, pois eu vim pasar o verán a miña vila. E entón organicei, ali de acordo con outro estudiante de medicina, que era da mesma vila, organicei o Día de Galicia. O Día de Galicia con un manifesto facendo unha exaltación do Día de Galicia, e contactamos a uns gaiteiros que se chamaban os celitas para darlle animación ao día, e eu pronunciei por primeira vez un discurso desde a balconada do Concello. A xente non se daba conta, nin percibía do que se trataba, nin nada. De maneira que estábamos no Baleiro como estuvamos moito tempo despois. O idioma para min sempre foi fundamental. Na vila había dúas familias que utilizaban castelán, pero andaba a xente cos golfos da vila e nunca falei máis que en galego nese tempo. Pois eu sou un home moi consciente do galego falado. É dicir, hasta o extremo de que cando ollo unha palabra que non me sona, críspome. De maneira que, en realidad, tive esa preocupación. Ademais, fui un gran lector. Toda a miña vida fui un gran lector, pero empecé de moi novo.
primeiro cos contos de Calleja, de tamaño pequeno e de tamaño grande, e despois con autores de libros infantiles como os irmáns Grimm, como Rudyard Kipling, etc. etc. Os seminarios todos galegos, onde conocín a Castelao, a Otero Pedrallo, a Risco, a Cuevillas, a todos os homes da xeración nos, e os homes que fundaron o seminario, Filgueira, Bouza Brei, Martínez López, etc. De maneira que o meu contacto xa empezou aí, empecé, e despois xa se constituíra un grupo galeguista ali que presidía Ángel Casal da imprenta Nós, e eu afiliei-me de contado ao Partido Galeguista, de maneira que ainda que eu sou o único supervivente do Partido Galeguista, o único que queda en Galicia. Bueno, eu afiliei-me ao Partido Galeguista nesa directiva que presidía Casal, e eu figurei como secretario. Actuaban directivos, eran tamén López Durá, Xoán Brañas Cancelo, Sebastián González García Paz, etc. De maneira que cando no ano 31 de decembro se constituiu o Partido Galeguista, nós xa militábamos no Galicia. En 1931 constituíse en Pontevedra o Partido Galeguista con unha liña de consenso, porque nel figuraban non solamente regionalistas, sino nacionalistas, marxistas, conservadores, etc. Chegouse a un consenso de reivindicar os dereitos de Galicia no orden político, no orden cultural, etc., con a declaración de principios e que con un programa. Despois, o meu activismo xa foi fundamental. Primeiro na universidade, en onde fui presidente da Asociación de Dereito, presidente porque eu simultanei os estudios de Dereito, Constitución, Filosofía e Letras, e entonces fui presidente da FOE de Dereito, fui da FOE de Filosofía e Letras, e despois designado por os estudiantes das 5 facultades que entonces existían, porque non había nada máis que Medicina, Farmacia, Filosofía e Letras, Dereito e Ciencias Químicas. Eran 5 facultades, e os alumnos de 5 facultades designaron a min para que falase en nome da FUE de todas esas facultades na apertura de curso, en donde falaba o catedrático por un lado e falaba eu en nome dos estudiantes. Armouse un lío naquelas circunstancias, pero en realidad despois o meu activismo seguiu manifestándose na universidade hasta a miña licenciatura. Fixen a reválida da carreira, despois fui designado profesor axudante cargado de cátedra, daba clases de Dereito Civil, parte general, e nese momento foi cando se produciu o evento, e cando me decidiron, me inhabilitaron, me multaron, etc. Eu vivi momentos moi angustiados nesas circunstancias. Chamaron a miña quinta, que era do 34, e non comparecín. Pero depois chamaron os excedentes de cupo. Sabedes o que é excedentes de cupo? Pois eu era un excedente de cupo e dixeron a familia en onde estaba: mire, é moito mellor que se incorpore usted a este chamamento, porque aquí está exposto que aquel día os descubran os falanxistas e non podemos fazer nada. Entón fun ali e presenteime con outro amigo tamén que era Braña. Fixéronme facer os traballos máis deplorables,
é dicir, de limpiar os váteres, de cargar con pezas de granito para facer tal, hasta que fun ao frente xa, e despois anduve por España inteira e tal. O último discurso que pronunciei antes da guerra foi no Teatro Alcázar de Madrid, en donde falaron Edmundo Lorenzo en nome do PSOE, Emilio González López en nome de Izquierda Republicana e eu en nome do galeguismo. Foi o único, uns días antes do golpe de Estado, foi, e ademais a prensa de Madrid acolleu con moita extensión e con moito cuidado ese acto que estuvo repleto de xente, en donde un grupo de falanxistas se ergueu no medio e empezou a cantar o himno de falanxe e tal, pero o público reaccionou e botarnos fora. Eu sempre sostiven e sigo sostendo que o político do partido é Alexandre Bóveda e a redacción do proxecto de estatuto se lle debe en gran parte a Alexandre Bóveda, porque eu frente ao que digan esas correntes eu penso e corroboro as propias ideas que Castelao non era un político. Él mismo decía que non se sentía político. Si actuaba en política era para responder a un deber de conciencia que le correspondía, pero en real non se sentía político nin era político. E en cambio Bóveda xi o era. Bóveda tiña unha grande visión e unha grande forza comunicativa e ademais de atraimento de xente, en fin, e simpatía personal tiña. Era un home, para min, admirable en todos os sentidos. Nese tempo, o que fixen foi o seguinte. Unha vez atopeime, eu non marchei de Santiago porque corría peligro ali despois da guerra e aconsellaba que marchei dele. Eu dirixime a Paz Andrade, que era amigo meu, co que intervín en varios actos, a ver si podía traballar con el. E cheguei, e xa o conto nas biografías. Inmediatamente marchei de Santiago, non me detuve ali nada, e collín camiño de Vigo. E ao chegar de Redondela no tren, facía naquela época o tren moito descanso de Redondela, agardaba polo que iba a Pontevedra ou cousa así, non me acordo. E merquei ao Faro de Vigo, e no Faro de Vigo lín que Valente Paz Andrade fora detido por un escrito que fixera en defensa dos carniceiros. Interpretaron mal, ou interpretaron o que quixeron, e meteron na cadea. Entonces a miña disyuntiva era terrible. Se volvo a Santiago, estou peligro. Se volvo a Vigo, non conozo a ninguén. Que fago? E decidi por continuar a Vigo. E fun ao despacho de Paz Andrade. Vin o leteiro ali, chamei, abriu un señor que era primo canal del médico director do Sanatorio da Lanzada, que fora destituído, traumatólogo, que ocupaba unha habitación do piso para traballar como traumatólogo, e recibimos cos rastrillos abertos, e el, gracias a eso, empecé a encarrilarme dentro da cidade. Un día que iba por camiño do Castro, deambulando, desnorteado de todo, pois, atopeime con don Enrique Peinador. Don Enrique Peinador era moi amigo meu, a pesar da diferencia de idade, tiñamos grande amizade e ele me quería moito. Entonces, díxome, deu un grande abrazo e díxome, por que non vai á miña casa? El vivía na calle de Cuba. Por que non vai á miña casa mañá e falamos? E fun efectivamente ao día seguinte, non teña nada que facer, fun ao día seguinte á casa de don Enrique Peinador
e decidimos salir reconstruir na clandestinidade o Partido Galeguista. Entón chamamos a Gómez Román, que vía en Teis, non chalé en Teis coa compañeira. Bueno, citamos, entre os tres decidimos reconstruir o partido e ponernos en comunicación coa xente que se mantuvo fiel. Entón decimos, a xente de Vigo fomos desbotando, eles conocían a todos, eu non, fomos desbotando a xente, e para poñernos en comunicación co resto de Galicia necesitamos unha persona encargada desa misión. Entón comisionaron a min para que buscase a persoa. E eu estuve dando voltas e voltas. Había un tipo que se chamaba Aller de la Ballina, que estaba en Instituto Social de la Marina, que iba todos os fins de semana a Lugo, onde era él, e dixe, tú ves por ali a Ramón Piñeiro? Dixe, vexo. Querelle decir da miña parte se quer que pasaron os días á miña casa. Sí, sí, e efectivamente. O lunes seguinte xa a trouxo para a miña casa, estuvo na miña casa. E el foi o que serviu de enlace para establecer contacto con todos os que mantiñen aínda os principios de resistencia e de renovación. E así empezou a nosa loita clandestina, puxémonos en contacto con vascos, con catalás, con republicanos, co PSOE, etc., con todo o que había naquele momento, e despois cos exiliados, cos emigrados. Os emigrados se constituíra ali un Consello de Galicia presidido por Castelao, do que formaban parte Alonso Ríos, Elpidio Villaverde e Suárez Picario. O Consello de Galicia estaba ben concebido se se cumplisen os obxectivos que se prevían. É dicir, existía aprobado o Estatuto Catalán, aprobado o Estatuto Vasco, pero o galego estaba pendiente do referendo. E entonces Luís Toío do Consello de que se constituíse ese Consello de Galicia, onde estarían representadas todas as forzas galegas, pero negáronse todos, e quedou reducido a esas 4 personas. Elpidio Villaverde, que era de izquierda, e os 3 galeguistas. Entón, eles entraron en contacto con nos, mantemos unha relación moi intensa, e discrepamos. Estábamos totalmente de acordo co Consello, cos principios e coa esencia do que era galeguismo, pero disentíamos as estrategias a seguir. Nós sostiñamos que a Galicia que eles deixaran que non era a Galicia daquele momento, que eran novas xeneracións que tiñan outra visión, que ninguén se acordaba deles, etc. E eles discrepando isto eso, tuvemos unha longa correspondencia e tal, e conseguimos incluso que Castelao fose designado ministro no goberno da República, etc. O núcleo vigués tuvo moita significación, moitas cousas, porque non, cando fracasou, despois disso, cando a nivel internacional non había posibilidades xa, entón pensouse en crear unha conciencia de Galicia e recurrirse ao mundo cultural. E entonces había un periodista navarro que se chamaba Goñi, que dirixía un periódico compostelano que se chamaba La Noche, e chamámonos a Xaime Isla e a min se nos queríamos facer un suplemento de exaltación dos valores galegos sin tendencias políticas, e comprometimos. E efectivamente, durante X tempo mantúvose ese suplemento de los sábados de La Noche, con colaboracións de todos os que se conservaban fieis aos nosos principios, pero chegou un momento en que
foi denunciado ao periódico e dixeronme que non podía seguir así. Pero nese tempo eu tamén coordinei toda a colaboración galega que se facía na BBC. Na BBC estaba Raimund de locutor de Galega e empezou unha colaboración, ali unha colaboración vasca, unha colaboración catalana e unha colaboración galega, unha cousa cada semana. Primeiro empezou a galega con residentes fora de Galicia, residentes en Londres principalmente. Pero despois conseguiron poñerse en comunicación con nós e comisionaron a min para que coordinase as colaboracións. E eu solicitei a colaboracións a todos os amigos que se mantuveran como era debido, e efectivamente mandáballes cada 3 semanas, que era cando lle, porque unha semana eran os galás, outra semana eran os vascos e outra semana eran galegos. Por primeira vez escoitábase por unha radio internacional, escoitábase o idioma galego, porque as colaboracións eran todas en galego. Os daqui non se atrevían, claro, a meterse con a cousa que co galego, que ademais era inofensivo, porque a condición que nos pudieron non tocar temas políticos ni económicos que pudiesen ferir ao régimen. E así fixemos durante 3 anos, durou esa colaboración 3 anos. E despois, nese entretempo, decidimos constituir un grupo cultural encargado de facer unha revista de cultura galega, e fundouse Galaxia. Galaxia fundouse do xeito de que fose unha sociedade anónima e non unha sociedade civil, porque así nos regíamos polo código mercantil e non estamos pendientes do régimen, da aprobación do régimen. E así estuvemos, e así comenzamos con inconvenientes económicos, inconvenientes culturales, inconvenientes de censura, etc. Pero a trancas e barrancas conseguimos ir creando unha nova conciencia galega no país, e frente ao esquecemento que hoxe existe sobre o particular, hai que decir sempre que se non existise Galaxia, que habría en Galicia? Que habría en Galicia? Porque ninguén sabía quen era Castelao, nin quen era Otero Pedralli, quen era nada. E unha prova ben clara foi que no Boneira, que estaba no Courel entonces, mandámoslle unha obra de teatro que se chama Os vellos non deben de enamolarse. E leulle aos paisanos do Courel e creo que os emocionou. E entonces ele escribiu a Galaxia dicindo: quen é ese escritor que liga tamén co povo e que dice que non sabía nin quen era Castelao, e como el todos. De maneira que os que resucitaron e puxeron en pé a conciencia galega de novo nunha sociedade hostil e nun régimen perseguidor foi Galaxia. E Galaxia cultivou todos os xéneros e foi amecendo nomes e obras á súa produción, non solamente en orden poético e narrativo, sino ensaístico, etc. Conocido no meu povo porque foi a festa dos Condes Santo co seu pai. E eu fun con el a xogar os barquillos, a la suerte del pajarito, a meter o dedo no esbullo co Conde Santo, etc. Pasaron uns días moi bons. E despois a amistad con el xa non se interrumpiu nunca. Interrumpiu durante a guerra porque eu perdín a pista. Eu fui por un camiño e el foi por outro. Pero cando soupen que regresara a Galicia, despois de cousas que eu non me quixen enterar, non quixen saber, quixeron rescatar para a cultura galega, para que escribise. Era conocido como poeta, pero en cambio en galego non escribía nada.
escrille, pero ele estaba decidinado, triste, feito, polvo, mondoñedo, non tiña gana de nada, non lle apetecía ninguna cousa, pero eu son tan teimudo, insistín, e por fin, el día apareceume cun mangado de folios, así, 2 capítulos do Merlín e familia. E límolo, e eu quedei satisfeito, entón, el foime entregando, facendo entregas parciais do libro e por fin editou no Galaxia. E tuvo grande éxito de crítica e despois a relación mantúvose como antes da guerra. Solteriña non